Cultivo da viña e elaboración. En Ponteareas, a calidade do viño é primordial. Para obter un viño fresco e con boa acidez, é de gran importancia ter en conta factores como o clima, terreo, método de cultivo e o mantemento. Clima e terreo. O clima estable e atlántico de Galicia, con temperaturas suaves e de alta humidade, favorece a maduración lenta e uniforme das uvas. Métodos de cultivo. O sistema de cultivo máis empregado é o emparrado, que eleva as vides, para así mellorar a circulación do aire e expoñer a plantación á luz solar. Coidado e mantemento. Grazas á poda, redúcese o número de follas e permite unha maior concentración das uvas. Unha vez terminado o cultivo, chega a elaboración do propio viño, onde comúnmente adoítase utilizar o seguinte proceso. Colleita. A vendima realízase a man, seleccionando as uvas de maior calidade e no seu óptimo punto de madurez. Despalillado e estrullado. Neste paso, elimínase o raspón e procésase a estrullar as uvas para obter o mosto. Fermentación. O mosto ferméntase en depósitos de aceiro inoxidable e temperatura controlada, a uns 16 a 18 grados centígrados, para así poder preservar a frescura e os aromas froiteiros. Clarificación e filtración. O viño clarifícase. É un proceso onde se separa e deposita no fondo as partículas naturais que se axan en suspensión durante o proceso de elaboración do propio viño e fíltrase para eliminar as impurezas e estabilizar o propio produto. Maceración. Algúns viños maduran sobre lías ou barricas de carballo para gañar calidade e sabor. Maiormente non é necesario, xa que os viños consúmense novos, sen madurar. Embotellado e comercialización. O viño embotéllase e procésase a súa venda. Tipos de uva e as súas características. As uvas de orixe galega producen viños de excepcional sabor e calidade, destacando pola súa frescura, aroma e acidez. O terroir de Galicia, combinado coa súa ampla variedade de uvas, ofrece unha selección vinícola diversa e de gran personalidade. O viño branco, elaborado con albariño. É a uva branca máis cultivada en Galicia. Esta variedade de uva produce viños cunha cor amarela pálida, de aroma afrutado e certo toque floral. Loureiro. Alberga un aroma floral como a rosa, ademais de cítrico, podendo chegar a ter certo cheiro tropical. Treixadura. Alberga un aroma afrutado que lembra a pera, mazá ou piña, así como o seu toque floral con notas balsámicas. Viño tinto. Mencía. É a uva tinta máis cultivada en Galicia. O seu aroma afrutado lembra a cereixa, frambuesa e mora, con certo toque a flor violeta. Espadeiro. Elabórase como veu novo mesturado con outras variedades. Alberga un intenso aroma afrutado que lembra a cereixa, amorodo e frambuesa. Mouratón. Alberga un aroma a froitos vermellos ou bagas con certo toque terroso. Viños. Os viños de Galicia son coñecidos pola súa frescura, complexidade e aroma, grazas ao seu terreo e variedade autóctona. Pódense atopar numerosas variacións pertencentes a zonas específicas. En Ponteareas, grazas á adega local Adega Rubén, poderemos gozar de viños únicos elaborados en terra pontareá. Baixabén, viño albariño elaborado con mestura a partir de cepas de máis de 50 anos de antigüedade. Vida do Corpus, viño branco albariño da denominación de orixe Rías Baixas, elaborado a partir de uvas seleccionadas de viñas situadas na ladeira do monte A Picaraña, no corazón do condado. Fermentación sen ollejos en depósitos de aceiro inoxidable a unha temperatura controlada de 16 grados. Os licores e cremas das Rías Baixas son un reflexo da tradición galega, elaborados artesanalmente con ingredientes naturais como uvas albariño, ervas, café e crema de leite. Ideais para sobremesas, combinan calidade, autenticidade e propiedades digestivas, destacando como unha deliciosa expresión da cultura galega. Elabóranse 3 licores principalmente. Bagazo, un augardente tradicional elaborado con bagazo de uvas autóctonas das Rías Baixas. Licor café, unha combinación de augardente e café con azucre e toques de vainilla ou canela nalgunhas receitas. É un dos máis representativos de Galicia, apreciado pola súa douzura e carácter enerxético, destacando tamén polas súas propiedades digestivas.
Licor de ervas. Este tipo de licor combina ervas galegas e o mellor bagazo caseiro. Tamén podemos encontrar crema de bagazo, mestura de augardente, crema de leite galego e sabores como vainilla ou cacao. Crema de café, similar á crema de bagazo, pero cun toque distintivo de café, ideal para quen goza de sabores doces cun toque amargo. Crema de limón, unha variación fresca e cítrica que combina o augardente con crema de limón. É máis lixeira e refrescante. Do viño. A festa do viño do Condado do Tea celébrase anualmente en Salvaterra de Miño. Esta rende homenaxe á rica tradición vinícola da zona, onde os asistentes terán a oportunidade de gozar dos mellores viños do condado. Ademais, unha variedade de selección de produtos gastronómicos locais. O día máis importante é o domingo, cando se celebran os actos centrais, como a proclamación dos viños deliciosos do ano e o solemne nomeamento dos novos embaixadores. Estos son responsables de difundir as virtudes do viño. Son unha parte fundamental que pon en valor o esforzo e a dedicación dos viticultores e produtores locais. Un pouco de historia. O século XIX supuxo un golpe moi duro para a viticultura en Galicia, debido á chegada da filoxera, unha praga de insectos que afectou gravemente os viñedos da zona. A crise foi tal que moitos viñedos foron abandonados. Con todo, a recuperación foi posible grazas aos esforzos dos viticultores locais, que empezaron a plantar variedades da vide resistente á praga. Grazas a iso, obtivéronse novas variedades de uva e a produción de viño comezou a crecer. Sabías que a variedade máis arraigada, o albariño, foi traída por uns monxes cistercienses ao mosteiro de Armenteira, Meis, no século XII? Maridaxe. O viño branco de Galicia é un viño fresco, afrutado e con boa acidez. Excelente opción para maridar cunha ampla cantidade de pratos, especialmente con aqueles pertencentes ao mar. As mellores maridaxes son peixes e mariscos, carnes brancas, especialmente o polo ou o pavo, arroces, queixos suaves e ensaladas e pratos vexetais. O viño tinto de Galicia é menos coñecido que o seu contraparte e cunha complexidade maior á hora de atopar maridaxe polo seu sabor e intensidade. As mellores maridaxes son peixes grasos, carnes á grella ou á brasa, embutidos e charcutería, arroces e guisos e queixos curados.